Como xa sabedes, este ano plantamos a cibro, pero coñezamos máis cousas sobre esta especie. O seu nome científico é Ilex aquifolium, vinculado ao latín aquifolium. A súa madeira é pesada, pero moi boa para a construción. Sabíades que as ventás do Palacio Real de Madrid foron construídas con esta madeira? A súa cortiza, cando é nova, é lisa e verrugosa cando son adultos. As súas medidas soen ser de 10 ou 15 metros de altura. As follas son moi ríxidas, de cor verde oscura e brilante. Soen ser ovais e con bordes espiñentos. As flores masculinas e femininas simples crecen en pés diferentes. Aparecen entre abril e xuño e son brancas ou rosadas. Nacen solitarias, os ramiños nas áxilas das follas. O froito chámase baga. Non é comestible para os humanos, pero si para os animais. Ten unha cor vermella intensa.